Unha subvención concedida pola Consellería de Política Social por un importe de algo máis de 26.000 euros permitiulle ao Concello de Lousame poder acometer diversas obras de mellora e instalación de novos equipamentos no punto de atención á infancia de Tállara. Segundo explicou a propia rexedora Teresa Villaverde, a axuda posibilitou a adquisición dun encerado digital e dun equipo informático, así como tamén da instalación dun sistema de aire acondicionado. Vense de acometer unha mellora importante no punto de atención á infancia, dotando dunha pizarra digital para poder traballar cos rapaces todos os contidos que haxe que traballar a esa idade, cas novas tecnoloxías. Tamén se dotou cun equipo informático para contidos pedagóxicos non administrativos. Se dotou tamén de material pedagóxico que había que renovalo e ampliálo, co cual e tamén de un sistema de aire acondicionado para as épocas de tanto no momento en inverno como en verán para o calor. É algo que as profesionais que traballan e as familias agradecen e que nós como responsables creíamos que era unha necesidade ampliar o material pedagóxico e tamén irnos adaptando ás novas tecnoloxías e as novas metodoloxías que hai que ir implantando tamén. A axuda tamén permitiu a realización de melloras na parte exterior do inmoble, concretamente no parque infantil, onde se ampliou a todo o patio o chan de caucho e se dotou tamén dunha zona de sombra. No exterior xa se fixeron a actuación con vicepresidencia do parque infantil e agora o que se fixo foi ampliar todo o pavimento antiimpacto de caucho no que é todo o espacio e unha das zonas dotala de sombra, porque tiñamos un problema que viñamos arrastrando ainda que agora estamos no inverno e parece que se nos olvida a outra estación, pero como é unha zona orientada todo o día ao sol, había unha demanda constante para que os nenos pudesen salir ao exterior. O punto de atención á infancia de Lousame dispón de 20 prazas para nenos e nenas de 0 a 3 anos.